O IES de Porto do Son lanzase a auga en Ribeira. Foron 50 mozos e mozas os que esta mañá surfean un coroso. Esta mañá non brillou o sol, pero si sí as ganas deberán de gozar das actividades ao aire libre e de auga, que é precisamente o que fixo alunado do IES de Porto do Son pola costa de Ribeira. E venen 50 chavales a hacer pádel e kayak durante unha mañana. Alimán, Saspás e Cuos Kayak lanzaronse a auga facendo unha actividade de calla que pa del sur. Bueno, despois tamén vamos facer máis actividades. Eh, vimos aquí a Corosa Ribeira para facelo. Con moitas ganas, eh, están en la edad de que tienen moita enerxía, entonces es unha actividad moi buena para para estas edades. Nunha xornada onde tamén fixeron padel, un deporte no que o equilibrio é fundamental. Pois pues a mí agora tócame padel Estás nerviosa? Un pouco. Sí, primero se explica todo en la, la teoría en la de lo que es en la arena, la seguridad y despois la hacemos pues, unha serie de exercicios para que coxan equilibrio e al final acaban practicando máis por su cuenta. Pero que na auga vaise, porque primeiro hai unha preparación. Dende a escola de surf Guiquecos ofrecen estas actividades aos centros educativos cada ano. Agora arranca a temporada alta na que ofertan cursos tanto de surf como de windsurf nas praias de Vilar, Ladeira e Espiñeirido.